Existen os fenómenos poltergeist? Poden producirse en calquera momento? Que forza invisible hai detrás deste fenómeno? Poden manifestarse despois dunha sesión de espiritismo? E o máis importante, pode quedar esa forza invisible dentro do noso fogar, como se unha maldición afectara aos obxetos da nosa casa? Esta noite buscamos as respostas. A creencia nas entidades malignas é moi difícil de datar, non? Y un día aparece un periodista de La Voz de Galicia que quiere hacer un reportaje sobre esta casa. Y entonces es cuando decidimos investigar realmente qué ha pasado con esta casa. Pouco tempo despois de que morrera o avó desta nena, o marido de Juliana Rodríguez, empezan a ocurrir fenómenos extraños na casa. Pois estábamos na casa dunha amiga e decidimos facer daquela se chamaba espiritismo. En ocasións, eses espíritus malignos posúen non a persoas, senón obxetos. Entrei pola habitación, encontrei a boneca sentada no cabeceiro, agachada, mirando centrada, como mirándome hacia mí. Existen puntos na xeografía galega nos que desde hai séculos a tradición asegura que actúan como portas ao máis aló. Por qué? Que teñen de especiais estes enclaves? Hai lugares da xeografía galega que poden ser unha porta a outras dimensións? Alguén pasou a outro lado e regresou para contalo? Pois estamos na Cruz do Seixo, que é un dos cotos preeminentes do Monte do Seixo. A xente facía o que iban ali, moitos a recordar os difuntos, moitos a rezar polas súas calamidades. E o ritual de atravesar a porta conviña facelo sempre de norte a sur e en datas propicias. E unha vez do outro lado hai que depositar unha ofrenda. A nosa costa é unha das máis impresionantes do planeta. En lugares agochados aínda quedan vestixios dos grandes povos que habitaron estas terras desde fai miles de anos. Povos que crían nos seus particulares deuses, pero tamén nos seus demos. A cultura castresa, herdeira da celta, temía a madrugada porque nela habitaban deuses con forma de dianios, como Bestio Aloñeco, que posuía unha coroa e grandes cornos, símbolo do seu gran poder. Os tempos cambiaron, pero a crenza en seres malignos aínda segue viva. Tanto que, segundo a tradición, poden tomar forma e atacarnos. Non é novo. Desde hai séculos, os diferentes povos que viviron nestas terras miraron con veneración á luz e con medo á escuridade. Alí é onde habitan os demos da noite que poden chegar a posuir a nosa alma. Así se transmitiu de xeración en xeración e de relixión en relixión, ata o punto de que aínda hoxe en día hai santuarios como o do Corpiño. Alí, baixo a luz das candeas e invocando a Deus, bótase o demo do corpo, con cerimonias e rezos, como se facía no tempo dos devanceiros e como aínda hoxe en día se fai. A creencia nas entidades malignas é moi difícil de datar, non? Sabemos, por exemplo, que dentro do contexto religioso cristián pois existe a crenza no demo, non? E, polo tanto, poderíamos falar pois, de estes últimos 17 séculos, non? De cristianismo en Galicia xa se creen en entidades deste tipo, pero o máis probable é que isto se remonta a moito máis antigo, non? Polos estudos que sabemos a nivel de comparativa antropolóxica, hai moitas sociedades que creen en entidades deste tipo. De feito, gran parte das religións que existen no mundo creen en estas entidades e, por exemplo, non creen en deuses. Hai moitas religións que son ateas, pero sí creen en entidades espirituais, entidades malignas ou entidades benéficas, ou sobre todo tamén en entidades que teñen que ver cos espíritus dos mortos, dos devanceiros, dos antepasados. Entón, é moi difícil datalo, pero poderíamos falar de que é unha tradición moi antigua, con diferentes capas a medida que foi cambiando o contexto histórico, cultural, religioso e ideolóxico polo que pasou a nosa cultura ao longo do tempo.
A crenza no demo en todos os males que pode desencadear, como veremos nos próximos minutos, segue moi viva na nosa terra. Esta é a poboación de San Félix de Anllóns, unha localidade na que os seus veciños viven tranquilos, gozando do rumor das augas do río próximo. Pero non sempre foi así. Esta é a Casa do Demo, e non pode ter outro nome. Contan as crónicas que nesta vivenda hai máis dun século as forzas do mal desataron todo o seu poder. Hoxe en día foi reformada por completo, para dar cabida a unha casa rural que leva o nome popular co que se coñecía no afastado ano de 1900. Esta casa la compramos para un hijo que tenemos en América y que lleva 20 y tantos años en América y que nos pedía tener un sitio en Galicia para tener un sitio para retornar. Encontramos esta casita gracias a la chica que lo cuidó toda su vida y nos hemos venido aquí. Nos encantó el sitio tan pronto llegamos, solo tenía paredes, o sea, era nada, unas paredes, pero tenía licencia. Y entonces compramos la casa y cuando empezamos a restaurar la casa, el pueblo, la casa le llamaban la Casa do Demo, no sabíamos muy bien por qué. Y un día aparece un periodista de La Voz de Galicia que quiere hacer un reportaje sobre esta casa. Y entonces es cuando decidimos investigar realmente qué ha pasado con esta casa. Este chico nos informa, nos cuenta todo lo que hay y entonces empezamos a indagar. Uno que nos da mucha información, una persona que nos da mucha información, es el hijo de un sobrino de un notario que existía aquí en este momento y que tenía incluso documentación. Se la enseña a mi hijo Javier y entonces, bueno, pues empezamos a desarrollar el tema. Efectivamente había muchos libros sobre el tema. Pondal había hecho algún verso y alguna canción. Bueno, en fin, que nos enganchó pero realmente la casa lo que tiene es una paz maravillosa. Aquí puede ser que haya habido demo. La historia cuenta que era una abuela, una señora mayor que tiene una nieta que se queda sin padres y se viene a vivir con la abuela. Y cuando viene a vivir con la abuela empiezan a aparecer fenómenos extraños en esta casa. Volaban las patatas, les tiraban de los pelos, en fin. Llaman al cura, al notario, al médico, a los que había así importantes. Dicen que presencian algunas cosas de con esta señora y con su nieta y mandan toda la información a la Archidiócesis de Santiago. Está allí todo depositado, pero no lo sueltan, no sé por qué razón. Pero sobre esta casa se han hecho muchas historias y la última, pues la de José Cora, que es el editor del periódico de Lugo, del Progreso de Lugo. A principios de febreiro do ano 1900, o párroco da pequena aldea de San Félix de Anllóns, Juan Antonio Combarro, recibiu a visita dunha veciña, Xuliana Rodríguez. A muller pediulle ao cura que celebrase unha misa polo primeiro aniversario da morte do seu marido e que se fixese canto antes. Tal como contou o cura a un xornalista tempo despois, Xuliana tiña o temor de que ese descoido fose a causa das 1000 vexacións que viña sufrindo na súa persoa a domicilio. Asunto que non contou a ninguén por temor a que o seu bo nome quedase en descrédito. Xuliana describiu o crego as terribles agresións ás que eran vítimas ela e a súa neta de 2 anos por parte dunha malévola entidade invisible. A historia que se inicia sobre novembro de 1899. A familia afectada é unha neta, María Cundins, que vive coa súa avoa, Juliana Rodríguez, e co seu avó, Xosé Díaz. Xosé Díaz acababa de finar. Pouco tempo despois de que morrera o avó desta nena, o marido de Juliana Rodríguez, empezan a ocurrir fenómenos extraños na casa. Que tipo de fenómenos? Pois, bueno, hai obxetos da cociña que se moven, sufren agresións físicas as dúas persoas que vivían na casa, a avoa e máis a neta. Escoítanse explosións, estruendos, hai cestas de patacas que se levan polo aire, se colocan boca abaixo e non caen. Toda esta serie de fenómenos os están vivindo Juliana Rodríguez e a súa neta María Cundins con moito medo, con moita preocupación daquela. O único que podían facer nunha aldea como a Anllóns, pouco habitada, moi rural, sen moitos máis recursos que o mellor acudir pois ao boticario ou ao que cura, pois Juliana Rodríguez empeza polo cura, por Juan Antonio Combarro. Ela vai a confesarse e lle conta a historia do que lle está pasando na súa casa coa súa neta ao cura.
O crego Son Antonio Combarro non creu nada do que lle contou Xuliana. Pero aínda así, co piadoso fin de tranquilizar e consolar a muller e a súa neta, aceptou bendecir a casa. No momento que chega Juan Antonio Combarro acompañando a Juliana Rodríguez, a Bella, non? Para bendecir a casa, pois o primeiro que acontece cando están dentro é que lle cae unha pedrada que lle golpea na cara ao crego. Logo ve como se levan polo aire os cestos de patacas, empeza a haber unha serie de fenomenoloxía poltergeist, que diríamos hoxe, daquela dicían o demo, interrumpe a bendición, vaise pitando dali, el di, bueno, non quisen volver a aquela casa, dixou escrito por non sei que temor. O que si fixo foi escribir o arcebispado de Santiago de Compostela pedindo autorización para un exorcismo, porque el consideraba que había materia para elo. Temos moita fenomenoloxía, se queredes chamalo, de encontros entre persoas e demos, non? Incluso hai algunhas destas situacións, pois poden ir parellas con determinados feitos, non? Físicos, así o narran, que dentro dos estudios, por exemplo, para a psicoloxía, pues clasificarían como poltergeist, ¿no? Pero que forman parte tamén do contexto antropolóxico deste tipo de encontros, pois en ruidos, en movimentos extraños de obxectos dentro das casas, incluso materialización de determinados elementos ou destrucción inexplicable de obxectos que poden ser hasta unha imaxe sagrada. Non chegou a producirse ese exorcismo que solicitaba Juan Antonio Combarro, porque antes delo acabaron os fenómenos, pero sí houbo tempo para unha expedición máis científica. Nesta vez foi o boticario Severiano Mesías, o boticario do pobo, que consente máis ou menos de certo renome, xente con unha formación máis científica, quiso ir a aquela casa e ver o que pasaba. O que presenciou foi o mesmo que o cura, pero todavía máis espectacular. As testemunhas, que eran moitos os veciños do pobo que se acumulaban ali para ver o que estaba pasando, ¿no? Que se xuntaban ali, pois veron como a nena agarraban dos pelos, como a levaban polo aire unhas forzas invisibles, como eran golpeados violentamente aqueles veciños que trataban de intervir para impedir que seguiran maltratando a esas dúas mulleres, ¿no? Pero nada daba resultado, e o fenómeno mesmo daba a impresión de que con máis presencia e con máis xente todavía se potenciaba máis. Un dos momentos máis tensos desta historia, máis dramáticos, é pois, precisamente cando están todos os veciños contemplando o que pasaba ali, cando está Severiano Mesías e a xente tratando de facer mesmo certo tipo de experimentación científica, marcando as pedras para que desaparecen e logo volvían a aparecer por outro lado, é cando a nena, algo invisible, lle amarra unha soga ao pescozo e empeza a tirar. En un momento casi temeron pola súa vida porque estaba apretando tanto, a nena non podía respirar, foi un momento como moi duro, non? Logo o que fixeron pois foi tratar de separar como puideron a nena da soga, pero no momento que intentaban separala recibían golpes, eran empuxados contra a parede violentamente os veciños que trataban de intervir. Pero isto que parece moi afastado no tempo, tamén, a dicir das testemunhas, acontece hoxe en día. Mesmo en ocasións, esa entidade maligna que acosa aos habitantes dunha casa chega a presentarse ante eles, demostrando así que ten forma real. Polo menos diso están convencidos moitos os que tiveron a desgraza de convivir nos seus fogares con estas forzas demoníacas, de ver como as súas casas eran posuídas por unha intelixencia que é externa a nós, que é maligna. Las mesmas datas en que acontecía os fenómenos de Anne Jones, da Casa do Demo de Anne Jones, hubo outros moitos casos, non só en Galicia, senón tamén en toda España, tantos que un historiador chamou a vaga dos trasnos, aquelas cantidades de sucesos nos que se vía envolto fenómenos de movimento de obxectos, golpes e incluso aparición de trasnos ou de pequeños diabliños. Un dos máis rechamantes aconteceu nunha casa de Larouco, no que movíanse as mesas, movíanse os cubertos, os obxectos, escoitábanse ruidos moi fortes por todas partes e incluso nunha ocasión un pequeno trasno apareceu boca abaixo pola cheminea da propia casa, asomouse e foi visto por varios membros das familias. Un deles, o home da casa, tras ter esta visión, desta observación do trasno, pois quedou tartamudo, quedou
con problemas de falar durante toda a súa vida, o resto da súa vida. Hai que dicir que na tradición oral as chemineas son lugares propicios para que entren este tipo de seres, e que moitas veces se esconxura con algún sinal escrito na propia cheminea para que non entren este tipo de seres. Pois estábamos na casa dunha amiga e decidimos facer daquela que se chamaba espiritismo, porque non se coñecía a Ouija. Entón, nos pusimos en un cuartiño anexo ao salón. Nos pusimos ali, no chan, e pusimos as mans así, facendo un círculo. De repente, a porta de doble hoja, desde el otro lado, como si estuviesen dando golpes muy fuertes hacia adentro, ¿no? Entonces nosotros salimos corriendo y chillando, gritando, un susto tremendo. En el otro lado no había nadie. Y entonces una delas dixo: ahora é o momento de volverlo a facer. E sin cabeciña ninguna, volvimos a entrar no cuartiño, nos sentamos no chan de novo, cerramos a porta e non tuvimos que invocar a nadie, porque ya inmediatamente a porta empezou outra vez, incluso máis forte, a batirse con un ruido moi forte. Eu vin en el espello como unha especie de sombra sutil, pero eu la vi. Entón, les dije que yo me iba de allí, tiña medo. Entón salí da habitación e me fui a la cocina. Entonces estaba en la cocina, no pasaron ni 2 minutos, cando de repente salen todas corriendo de allí, la madre con el candelabro detrás, todo, vamos, aquello eran gritando, histéricas, y yo les pregunté que era o que había pasado. Entón, elas me levaron a porta de la habitación. Tiñan unas cortinas colgadas, largas, e unha parte delas era como se unha man invisible as collera e as movera dun lado para outro, y hasta el techo algunas veces, ¿no? Así como si fuese un manojo, ¿no? Entonces, claro, un miedo terrible. Pero non só acontece nas casas. Ás veces, un xoguete tan cotián como un boneco, como se fose unha especie de esponxa que atrae todo tipo de emocións, pode desencadear este tipo de sucesos. En ocasións, eses espíritus malignos posúen non a persoas, senón obxetos. Obxetos que xeran todo tipo de fenómenos paranormales nas casas onde se atopan. Un caso moi coñecido deste tipo é o do famoso boneco Robert. Robert serviu de inspiración para as famosas películas de Chucky, o boneco diabólico. En realidade, Robert foi un agasallo dunha aia xamaicana o neno que coidaba, que se chamaba Robert Eugene Otto, nacido no ano 1900 nunha pequena localidade de Florida. Ao parecer, esta aia xamaicana estaba moi introducida nos segredos do vudú haitiano. Este boneco medía aproximadamente 1 metro de altura, tiña uns botóns a modo de ollos, estaba recheo de lá. O neno colleulle tanto agarimo a este boneco que púxose o seu propio nome, Robert. En canto tivo ese boneco, na casa comezaron a suceder todo tipo de fenómenos paranormales. Os pais do mozo escoitaban que na habitación do neno había 2 persoas cando estaba el só. As luces da casa se acendían e se apagaban. Os mobles
movíanse, as portas se pechaban e se abrían, vamos, que pasaban todo tipo de fenómenos paranormales. En canto ao tema dos obxectos posuídos ou da acción do maligno, ¿no? sobre cousas físicas e materiais, quizá esa anécdota ou a historia, ¿no? O relato máis estrano que teño recollido aconteceu non hai moitos anos na parroquia de Santa María de Lamas, concello de Boqueixón, perto de Santiago de Compostela. Contoume o seu campaneiro, Víctor, e ten como protagonista unha imaxe sagrada, o sea, a imaxe tutelar, non? A imaxe da parroquia, a imaxe de Santa María de Lamas, da noite ao día, de súpeto, a cara desta imaxe, que é unha talla policroma de madeira, empezou a desfacerse, non? Como se ardese por dentro ou como a podrecer, non? Hasta tal punto que acabou furada de lado a lado e a imaxe perdeu a súa cara íntegramente, non? Os fregueses, a xente do lugar, considerou este fenómeno como algo do maligno, como unha acción do demo, e decidiron, de un xeito moi pragmático e moi galego, coller a figura e chimpala fora, desfacerse dela e encargar unha figura nova, non? A historia comezou cando eu fui comprar unha boneca para asustar a Kevin, porque ele tenlle pavor as bonecas. E, bueno, fui con o meu primo Sergio, que non pode estar aquí. E, bueno, fui comprar a boneca e, en realidad, o chino regalou unha boneca, sabes? Había unha señora maior e dixo, boneca. E o chino dixo, toma, regalo. E, bueno, marchei con ela para casa sin ningún problema. Era unha boneca de trapo con un aparato destes que fala por si sola. Chegamos a casa, deixámosla na entrada, e ao largo do día, sin que nadie a tocara, cantaba sola. Non lle dimos importancia, pensamos que viña mal. Quitamos as pilas e a boneca seguía cantando. Pero, bueno, non me facía moito caso. Ata que esa noite, saímos ás 12 da noite e saímos a sacar os perros. Eu fui o último que salín da casa e dixen, bueno, pois vou ir a estar unha broma a Kevin, vou colocar aquí a boneca en cimera para que cando entre el se asuste. Bueno, o caso que estiven, pero como 15 minutos vou colocando a boneca porque caía a cabeza. Al final, máis ben salimos co neno colocado, saín, marchamos ao parque para sacar os cans. Volvimos sobre a 1 da mañá e Kevin tuvo que ir a Multitén de San Roque a hacer unhas fotocopias ou algo así tiña que facer. Dixenlle o meu primo, toma, abra a porta, porque tiña que unha sorpresa para Kevin para que se asustara. E o meu primo abriu a porta e dixo, pero aquí non hai nada. Entón eu entrei e dixo, hostia, pero deixei aquí a boneca, onde carallo vai a boneca? E, bueno, yo me iba acercando a habitación para dejar la chaqueta. Según entrei pola habitación, encontrei a boneca sentada no cabeceiro, agachada, mirando hacia a entrada, como mirándome hacia mí. Entón eu asustei, o meu primo mirou, asumí a cabeza, saiu correndo, chegou Kevin correndo, bueno, pensou que era unha broma, dixo, quita a boneca dei, quita a boneca dei. E dixo, non a vou tocar. E foi ele, quitouna, e, bueno, nese momento dun flash de lucidez, cheguei ali co machete, bueno, fixen a boneca inteira, fixena, pero inteira, le hice pedazos, la cabeza de fixenlla, e, bueno, metimos unha bolsa de basura, nos sentámonos os tres na cociña, ca boneca no centro da cociña, na bolsa de basura. Bueno, seguimos os tres ao pasillo para decir, que pasou aquí? Aquí ten que haber alguna explicación. Bueno, cando saímos cando volvemos os tres para a cociña, a bolsa estaba como movida, como se algo quixera sair dela. Entón dixemos, vamos tirala. Fomos á sala ca bolsa para coller as chaves, e según collín as chaves, abrín outra vez a bolsa para ver a boneca se estaba dentro. Resulta que cando abrín a bolsa, a boneca estaba inteira. O sea, foi algo increíble. Nada, dixemos, vamos tirala. Fomos á calle, tiramos na basura, volvimos para casa e nada. Nesta época tan tecnolóxica, tan incrédula, na que parece que perdemos a fe en todo, dá a sensación de que aínda hai conceptos que espertan medos antigos. O demo o que representa é un destes medos. Semella que ninguén está libre de vivir este tipo de fenómenos. Por iso,
convén botar man da tradición e tomar algunhas precaucións para evitar estas situacións. Según a tradición galega temos dous tipos de mecanismos, poderíamos clasificarlos así. Mecanismos protectores ou profilácticos frente a este tipo de males, de entidades, e mecanismos esconxuradores ou sandatorios, é dicir, para expulsar ou para curar as persoas cando xa sufren a acción destas entidades. Dentro dos mecanismos protectores, o máis habitual é o uso de amuletos, é dicir, obxectos apotropaicos, obxectos de poder que teñen a capacidade de afastar o mal, ou que se cree que teñen esa capacidade. Hai amuletos de todo tipo, hai amuletos que podemos chamar de orixe profano, hai amuletos de orixe religioso, hai amuletos que se levan consigo, hai elementos protectores que se poñen na casa, sobre todo especial atención, hai que prestar especial atención á protección da casa, do fogar, da facenda, o que é o gando, de todas as construcións anexas que forman parte da unidade doméstica. A outra explicación posible era que fose a neta, María Cundinsa, que actuaba como catalizador de todos estes fenómenos, e de feito que nos contan as crónicas, as novas da prensa, é que cesan no momento en que esta rapaza sae da vivenda. A conclusión de todo isto, pois claro, hai sempre que mesmo na época trataba de dicir isto era un montaxe, isto non era real, pero moitas veces, se tratamos de darlle unha explicación racional a unha situación de estas, pensemos nunha boa e a súa neta vivindo no rural, nunha aldea, en Anllóns, con moi poucos medios, que como elas poden montar unha fenomenoloxía paranormal digna de Steven Spielberg nos nosos tempos. Entón, ás veces, as explicacións racionais son menos racionais que admitir que non sabemos o que pasaba. Penso que por algunha razón descoñecida, certas forzas alleas a nós poden xerar o mal. En canto a orixe destas forzas maléficas, algúns investigadores do paranormal pensan que a orixe está na mente das propias persoas, que son as que xeran este tipo de fenómenos extraños. Pero outros investigadores opinan que en realidade esas forzas maléficas son espíritus, persoas mortas, que en lugar de ir hacia o alén, hacia a luz, quédanse apegados na terra, no noso mundo material. Algúns o fan para axudar a familiares e amigos, e outros quedan aquí apegados para facer o mal. Os médiums e os espiritistas din que cando falecemos desprendémonos do noso corpo físico, pero seguimos mantendo o noso carácter e a nosa forma de ver o mundo. Polo tanto, se somos malas persoas e se quedamos ou decidimos quedar apegados a esta terra e non viaxar ao alén, se somos malas persoas, pois seguiremos facendo o mal aquí na terra. O Monte do Seixo foi un lugar sagrado para os nosos antepasados. Así queda reflectido nas numerosas lendas, mitos e tradicións máxicas que aínda perviven neste lugar. De entre todas, brilla con luz propia a que ten que ver cun conxunto de pedras coñecidas como Portalén, un enclave único en Galicia. Din os veciños do lugar que ao atravesar a porta e despois de depositar unha ofrenda, pódese facer unha pregunta aos mortos. A resposta dos falecidos chegará como un rumor no vento. Para levar a cabo este antigo ritual, hai que percorrer primeiro este sendeiro na montaña que leva a un lugar moi especial. Un lugar que desde hai milenios oculta un segredo entre as súas rochas. Pois estamos na Cruz do Seixo, que é un dos cotos preeminentes do Monte do Seixo. Compre lembrar que o Monte do Seixo forma parte da Serra do Cando e a Serra do Cando da dorsal galega, que é o espiñazo do país. E aquí na Cruz do Seixo, que está por riba dos 950 metros de altitude, que é unha atalaya privilexiada para poder contemplar a ría de Arousa e a ría de Pontevedra, se localiza este lugar sagrado pois para os antigos e lugar sagrado para os contemporáneos, xa que aquí ao meu lado temos un altar cristián, porque todos os anos, polo 24 de xullo, aquí na Cruz do Seixo, se celebra unha romaxe na honra do Santo Antonio. E a xente, os veciños do lugar da Barcia do Seixo, soben en andas a imaxe do Santo Antón, do Santo Antonio de Padua,
que apousan nunha peaña natural e, a seguir, un crego oficia a misa. Portalén é un lugar prácticamente único na xeografía galega. É un lugar que se atravesas unha porta en determinada época do ano e se cumpres determinados ritos, podes aparentemente, según di a tradición, contactar co alén. Non se sabe dende cando se realiza este rito, dende cando funciona esta porta a ese outro mundo. Pero o certo é que, como coincide o rito, ou digamos o seu funcionamento, coincide co mes de novembro, co mes de Samaín, posiblemente se remonte as súas creencias se remonten a épocas anteriores ao cristianismo. Foi a finais da década dos 90 cando decidín facer unha recolleita do patrimonio inmaterial da parroquia de Cerdedo. En ese proceso de recollida decateime de que moitos dos seres e dos lugares míticos aos que facían referencia os meus informantes estaban no Monte do Seixo, no alto da montaña. Entre eles, un dos máis citados era Portalén. Os meus informantes dicíanme que no alto da montaña, no alto do Seixo, existía unha formación rochosa que conformaba un lugar do cal se accedía ao outro mundo. De calquera xeito, non foi até o ano 2002 cando puiden xuntar a un grupiño deses informantes, todos eles septuaxenarios, octoxenarios, os que con eles percorrín a montaña e me foron indicando un por un eses lugares míticos e as súas lendas. A xente facía o que iban ali, moitos a recordar os difuntos, moitos a rezar polas súas calamidades, moitos a ver encontrar un estímulo, encontrar unha paz, encontrar un sosiego, encontrar algo que se apartara, por exemplo, das preocupacións diarias, do traballo, da familia, en fin, de todo. Iban ali como se fueran a encontrar algo que reconfortara a súa vida en ese momento. Iban con esa idea, esa era a imaginación de que la xente era así. Que nós seguimos de rapaces, seguimos a mesma tradición. Seguimos indo ao monte a pasar un rato en un sitio totalmente distinto, totalmente que nos gustaba, que disfrutábamos da montaña e que sentíamos algo distinto a estar aquí polo pueblo ou estar pola vila por aquí. Ese era o Monte do Seixo para nós, sempre foi un símbolo, a partir da tradición, un símbolo de como se aquilo fora algo moi distinto ao que vivimos actualmente aquí. Para cumplir co rito hai que vir a Portalén no mes de novembro, atravesar a porta e unha vez do outro lado hai que depositar unha ofrenda, que pode ser un anaquiño de pan, un pouco de viño ou unha candea acesa. Unha vez feito isto, hai que preguntar ao mundo dos mortos que algunha cousa que se queira saber. E di a tradición que a resposta virá modulada no vento. Unha vez escoitada esa resposta, hai que volver atravesar a porta no sentido contrario, é dicir, salir por donde se entrou, para que sair do mundo dos mortos, porque di a tradición que se non se cumplira isto ou se revelara o segredo, as cousas que se escoitaron do outro lado, a persoa podería quedar rouca para sempre. Bueno, iban a contar cos difuntos. O que aquí a xente, somos reservados. E a donde ves? Bueno, sí, estivemos no Xeta, estuve en Portalén, sí, é que, bueno, ben, estuve ali, pero bueno, tú sabías do que viña, sabías, intuías o que fora a facer ali, pero non se aclaraba, un pouco reservado, como somos os gallegos, non? Nunca sabía, pero era a realidade. A realidade de moitas personas, non de unha, de un montón de personas. Se vai unha sola, non, iban naquela, pois todas as mulleres daquela edad iban ao monte. E a veces iban hasta medio escondidas, o sea, como a ver se non me ven, a ver se non me ven,
para que dá vergonza decir que foran ao monte a fazer esas cousas, non? Esa era a manía que tiña esa xente. En 2002, xa acompañado polo meu grupo de informantes, polo meu grupo de sabios, dos sabios da tribo, achegámonos fronte Portalén, e ali explicáronme dunha maneira rápida e sinxela como se desenvolvía o rito. Por suposto, ningún deles confesou na miña presenza que tomara parte no rito ou que en algunha ocasión o fixera, pero que si de oídas sabía que outra xente se encamiñara ao Monte do Seixo e en concreto a Portalén para atravesar a porta. Chegamos á porta e normalmente quedamos un rato debaixo da porta. Quedamos un rato porque sabíamos que había xente maior pues quedaría un rato rezando ou algo. E ao pasar para lá quedabas como mirando uns pos outros sin saber, te encontraban nun sitio como despistado, non? Como, isto non é o que eu transmite, o sea, parece que te pasabas a outra forma de ver as cousas. Esa era a realidade, o sea, a sensación era esa. Era a miña e de toda a xente que iba ali. Ese é o Monte do Seixo. De momento non nos movemos deste lugar. É especial. Só hai que observar a contorna e percorrer esta montaña para percibilo. Porque a maioría das veces visitamos enclaves así e non somos conscientes da importancia que tiveron no pasado. Porque precisamente, para percibir a súa maxia, é fundamental cumplir coa tradición. O ritual de atravesar a porta conviña facelo sempre de norte a sur e en datas propicias, é dicir, cadrando como agosto, cadrando coa festividade celta do Samaín. Nesa altura do ano, onde as sombras, a escuridade vence a luz e onde a permeabilidade entre o alén e o aquén faise evidente. Pasar a porta, atravesar Portalén, acadar o mundo dos mortos, non é unha romaxe, é unha ritualidade privada. Así que deberíamos establecer a comparanza co bautismo prenatal, co bautismo anticipado, que aquí na zona de Cerdedo se coñece como enxembramento. A persoa que lle quería preguntar algo aos seus antepasados, aos seus defuntos, que precisaba aconsellarse con eles, ven en soidade ou ven na compaña dunha persoa de confianza, se encamiñaba ao alto do monte. Atravesaba en soidade a porta e no outro mundo facía as preguntas das que precisaba resposta. Por suposto, para que os devanceiros satisfixesen estas curiosidades, cumpría pousar unhas ofrendas entre as regañas ou nas pías do Penedo. Podía ser unha candea, podía ser unha codia de pan, podía ser un gurrucho de viño que se depositase nunha cunca. Ao parecer, segundo di a tradición, os devanceiros, os defuntos, nunca adiaban a resposta, senón que sempre respondían con forma dereito. Si me advertiron, os meus informantes tamén, que unha vez escoitada a resposta, unha vez satisfeitas as dúbidas, un tiña que abandonar o alén mundo atravesando a porta as avesas de como se fixera, é dicir, de sur a norte. E, por suposto, advertíronme de que aquilo que se vira ou se oíra no outro mundo tiña que gardarse para a risco, neste caso, de quedar rouco de voz. Os veciños da Barcia do Seixo celebranlle misa e romaxe ao Santo Antonio o día 24 de xullo, nunha data extemporánea, xa que no santoral, o Santo Antonio de Padua, o santo portugués, cae o 13 de xullo. Pero é que o 24 de xullo acontece un fenómeno natural ben curioso, e é que o sol, con día claro, se podemos albiscar e admirar o solpor,
a última raiola dese sol, tamén segundo a tradición, coarase por debaixo destes penedos que teño as miñas costas, atravesando de parte a parte a Peneda. Con certeza a rivalidade entre as crenzas cristiás e as tradicións pagás foi a que levou, en época indeterminada, a que se cegase o buraco que atravesa esa última raiola do sol. Isto é o que conta a tradición, e como non pode ser doutro xeito, o que se fai desde hai séculos. Pero atravesou alguén as portas do máis aló e volveu para contar o que viu? O mosteiro cisterciense de Armenteira, entre as rías de Pontevedra e Arousa, na comarca do Salnés, é un remanso de paz. Só hai que observar a contorna para darse conta diso. Hoxe está habitado por varias monxas que con moito esforzo mantéñeno no maravilloso estado que podemos contemplar. Pero Armenteira non é só un lugar de culto. Aquí, contan as crónicas, hai séculos o seu monxe fundador viaxou ao máis aló e regresou para contalo. A historia de Sanero de Armenteira está recollida nunha das cantigas de Alfonso X o Sabio. Ero era un adiñeirado nobre que unha noite soñou ca Virxe María. A Virxe encomendoulle a construcción dun mosteiro. Así o fixo, e no ano 1151 inaugurouse o mosteiro de Santa María de Armenteira. Conta a tradición que un día Ero saíu a dar unha volta polas proximidades do mosteiro e encontrouse cun merlo. Quedou absolutamente embelesado, sorprendido polo canto dese merlo e comezou a seguilo. E finalmente acabou baixo unha árbore contemplando a ese merlo e absolutamente cautivado polo seu canto. Cóntase que entrou nunha especie de transo e que incluso tivo ou experimentou algunhas visións do paraíso. Logo de todo iso, Ero regresou ao mosteiro e sorprendeuse porque deuse conta de que por fora estaba cambiado, non o recordaba así. Chamou á porta, abríronlle algúns monxes que tampouco logrou recoñecer, aquelo extrañoulle enormemente, e nun momento determinado, teméndose o peor, preguntou: pero bueno, en que ano estamos? E cando lle dixeron en realidade en que ano estaba, deuse conta de que pasaran nada máis e nada menos que 300 anos. Dende logo, os monxes do mosteiro sabían da historia e sabían que o mosteiro fora fundado por Ero de Armenteira, o que consideraban santo, e tamén sabían que un día, segundo a tradición, segundo a historia que contaban, saíu a dar unha volta e nunca máis volveu a aparecer. Pode parecer incrible, pero incluso hoxe en día, en pleno século XXI, hai persoas que están convencidas de que viaxaron o máis aló e regresaron para contalo. Estou acordándome dun caso protagonizado por unha viguesa, ela chamase Gloria Rey, en un momento determinado estaba sendo sometida a unha intervención cirúrxica para extirparlle un tumor maligno nunha mama. Ela, de pronto, sufriu un paro cardíaco. Neses intres de morte clínica, ela encontrouse nunha especie de túnel dunha luminosidade de gran beleza e ali encontrouse con algúns dos seus familiares e amigos falecidos que, según ela, todos vestían cunha especie de túnicas, todos alegráronse moito de vela ali no máis aló. Ela dicía que experimentaba unha paz, un benestar, unha ledicia que non podía describir con verbas, e nun momento determinado apareceu unha entidade espiritual, ou polo menos ela identificou esa entidade así, unha especie de ser espiritual, que dixo o seguinte: Gloria non pode quedarse porque ten moito que facer e moito que aprender na terra. E, precisamente, nese intre, cando Gloria regresa ao seu corpo físico. Como non podía ser doutro xeito, os monxes do Cister non levantaban os seus edificios en lugares calquera.
E o Monte do Seixo, situado nos dominios do mosteiro, é sagrado desde tempos dos devanceiros. Aquí non só atopamos unha porta ao máis aló a que se rende culto. Ademais, garda outros segredos. Non en balde, di a tradición que neste mesmo lugar, coñecido como Chan de Mamas, atopas enterrado un personaxe chamado Tecelán, do que se di que profetizou, nin máis, nin menos, que o fin dos tempos. Chan de Mamas é unha necrópole tumularia onde chegaron ata nós só algúns megalitos. Segundo a tradición, baixo o megalito máis grande está a tumba de Tecelán. Tecelán era un vagabundo que movíase pola contorna do Monte do Seixo e falaba cos veciños de cuestións ou de cousas do pasado, do presente e tamén de acontecementos que ían suceder no futuro. É dicir, que Tecelán era algo así como unha especie de vagabundo profeta. Xa o advertimos. Nesta contorna megalítica, Tecelán atreveuse a ver o futuro. Non é extraño, porque en lugares como este, xa o puidemos comprobar noutras ocasións, os sabios eran capaces de percibir o futuro. Este home, como relatan as lendas, foi quen de ver os sinais que auguraban o fin do mundo. Unha das lendas máis interesantes que recollín no Monte do Seixo é a tradición oral do Tecelán de Carballás. O Tecelán de Carballás era un vagabundo, un vello bedoiro, visionario, un prognosticador, que entre moitas das cousas que dixo ou anticipou estaba a chegada da fin do mundo. Contan os vellos que o Tecelán de Carballás irrompía nas casas dos veciños, así que estes voltaban da angueira a Cotiá. Sentado no seu caxato, a carón do lume da lareira, contáballes, faláballes do pasado, faláballes do porvir, e entre as cousas que lles contou a estas xentes, aquela que quedou gravada na memoria, ou unha das que quedou gravada a lume na memoria, foi a da fin do mundo. Conta a tradición que se profanas un lugar sacro, pode acontecer que este se defenda. Así foi, e aseguran os expertos, así vai seguir sendo. Por iso, cando se levantaron os enormes postes do parque eólico, ocorreron sucesos inesperados. Dicía o Tecelán de Carballás que cando os coches andasen sen cabalos e o home puidese voar e o Seixo estivese cruzado de estradas, non habería pai por fillo, nin fillo por pai, e axiña habería chegar a fin do mundo. Co paso do tempo foronse cumprindo cada un dos vaticinios, e por volta do ano 1999-2000 construíuse o parque eólico no Monte do Seixo, que converteu a montaña nun encrucillado de pistas. A luz dos veciños, a terceira das profecías do Tecelán, tamén se viu cumprida. Tal foi ou tal era a crenza nas palabras do Tecelán que moitos dos veciños á vista da estragueira do Seixo enfermaron ou viron repercutida negativamente a súa saúde. Non convén perturbar a tranquilidade deste lugar sagrado, menos aínda cando ademais está vinculado á morte, porque todos en excepción, cando chegue o momento, atoparán aquí a porta para viaxar o máis aló. É verdade que atravesando esta porta e cumprindo o rito se pode comunicar co alén, non se pode saber con certeza. É un rito persoal que cada quen saberá si a resposta se pudo comunicar cos seres falecidos. O que sí é certo é que este lugar é un lugar singular no que se perviven aínda ritos e crenzas que se remontan a séculos ou incluso milenios atrás. Pero o Monte do Seixo é fundamentalmente a porta ao outro mundo, porque no Monte do Seixo localízase Portalén. Pídeselle a todos aqueles que visiten Portalén que atravesen a porta e no seu atravesar que haxa un despertar de conciencia para que saibamos divulgar o Monte do Seixo, para que saibamos recuperalo e para que saibamos rehabilitalo para xeracións futuras. Hai certos lugares aos que a tradición lles outorga o papel de fronteiras co alén,
de fronteiras co máis aló. De feito, hai algunhas persoas que parece que teñen certas capacidades psíquicas moi desenvolvidas e que son capaces de captar retrincos dese máis aló nestes lugares fronteira, nestes lugares especiais. Mámoas, menires, megalitos, pedras incluso as que a tradición lles atribúe propiedades curativas e propiedades máxicas, serían algúns destes lugares fronteira. Quizáis porque os nosos máis antigos devanceiros erixían os seus monumentos e facían os seus rituais funerarios precisamente nestes lugares fronteira co alén.